Presentamos hoxe a segunda das sesións Diga Ciencia dedicadas ao mes de novembro, que é no mes en que traballamos a temática de introducir a ciencia en galego e o galego como lingua hábil e útil para a ciencia. Hoxe cunha conferencia de luxo con Sonia Villapol, que dende Houston nos recorda como as innovacións máis vanguardistas teñen ou poden ter selo galego neste período tan especial que estamos pasando tamén para a ciencia. A nosa lingua adquiriu novos termos últimamente, como pode ser coronavirus, como pode ser, palabras que antes casi non utilizábamos como confinamento. Temos que telas vivas e temos que ter a capacidade de recollelas e saberlas empregar na nosa lingua. Dentro dos nosos equipos de dinamización da lingua galega, dos centros educativos, estamos traballando da man de Diga Ciencia para impulsar e para lembrarnos sempre que o galego é unha lingua útil para a ciencia. Outras xornadas, como pode ser o camiño da robótica, ou como pode ser o traballar a biografía de Isabel Zendal ou a Ángel Salvariño, están na actualidade dos nosos centros educativos. Temos tamén un novembro estelar que nos axuda a interpretar todo aquilo que podemos ver no firmamento con Estíbaliz Espinosa. Moitísimas actividades nos centros educativos, tamén nas entidades adheridas á dimensión lingüística para promover o mes da ciencia en galego. Benvida a todos os participantes nesta 12ª convocatoria de Diga Ciencia para a celebración do Día da Ciencia en Galego. Como sabedes, este ano organizamos neste marco un total de 4 videoconferencias. En primeiro lugar, queremos mostrar o noso recoñecemento aos colaboradores necesarios para celebrar hoxe a Ciencia en Galego. Agradecer o apoio da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta para poder levar adiante esta videoconferencia. Agradecemento tamén ás profesoras e profesores que participan. Sen a súa colaboración non poderíamos achegar as mensaxes aos rapaces e rapazas galegas. E gratitude especialmente á nosa conferenciante de hoxe, Sonia Villapol. Foi para Diga Ciencia unha honra contar con ela no 2020, en plena pandemia, por ser unha das voces máis autorizadas. E, de novo, é para nós un privilexio que agora nos guíe na reflexión necesaria sobre o que aprendemos da pandemia, base para unha toma de decisións consecuente. Sonia, quero resaltar a túa idoneidade para esta ocasión. És unha muller galega e destacas pola túa actitude e actividade en prol do galego. Unha espléndida divulgadora, tamén no ámbito educativo e cultural, sempre disposta a compartir o que sabes e con capacidade para adaptarte ao nivel dos non profesionais. E tamén polo teu papel como investigadora, polo que aportas á sociedade para axudarnos na loita contra o COVID. O teu excelente currículo xa é sobradamente coñecido. Tan só destacar algún dos teus campos de investigación por se axudan para orientar as preguntas: a neurociencia e a flora intestinal, a microbiota. Seguro que aprendemos e desfrutamos coa túa conferencia. Moitísimas grazas pola túa colaboración. Graciñas, Inés. Bos días a todos e a todas. Eu son Sonia Villapol. Estou encantada e moi agradecida outra vez pola invitación a Diga Ciencia para participar neste nun ano máis, non? Nas charlas que se organizan durante o mes da ciencia en galego. E como ben dicía Inés, tamén o ano pasado din outra charla sobre a pandemia, sobre o coronavirus, e falaba de como a ciencia nos rescataría da pandemia. E así foi. Este ano quería falar do que aprendemos da COVID, de todo o que nos arrebatou, pero tamén todo o que nos trouxe. Pois ben, como sabedes, falamos dende Houston, no estado de Texas, o sur dos Estados Unidos, máis ou menos a uns 7.000 kilómetros de Galicia. Pero ben, tampouco antes de chegar aquí dimos voltas polo mundo, non cheguei aquí directa, por tanto, queríavos contar un poquinho da miña experiencia.
a principios do ano 2000, cando acabei a carreira de Bioloxía en Santiago de Compostela, non atopaba moitas oportunidades e precisaba naquele momento, non, da miña carreira científica, o que había, as oportunidades que habían, pues, eran para uns poucos e tampouco é que foran os mellores. Por lo tanto, decidín emigrar, aunque emigrar e deixar a familia e o entorno é algo moi duro, non? Pero ben, eu sempre recomendo cando as oportunidades son escasas e compre ir buscar oportunidades fora para non desperdiciar o tempo, que é o máis valioso que tedes, a parte da saúde, non? Especialmente durante a xuventude, cando hai unha ilusión tremenda por descubrir cousas e facer todo de novo, non? Entón é moi beneficioso, non se pode estancar. Ben, resumindo, estes todos fotos que vedes aquí arriba, né, son institucións nas que estiven traballando, a cal estou moi agradecida. Acolleronme donde foron fixen os meus anos de formación, dende países, dende España, Barcelona, Francia, en París, nos Estados Unidos, en Washington e ora aquí en Houston. Isto tamén me deu unha oportunidade de coñecer moita xente, de traballar con xente de distintas culturas, falar distintas linguas, aunque teño vos que dicir que o galego sempre o mantiven comigo, sempre tiña as notiñas dos meus apuntes, sempre notas en galego e sempre pensei en galego, sempre tiña moi presente. Pois ben, o meu laboratorio atópase aquí, no Meirande Centro Biomédico do Mundo, no Texas Medical Center se chama, en particular no Instituto de Investigación do Hospital Methodist, en Houston. No meu laboratorio dedicámonos a investigar as causas dos danos cerebrais, non? Como buscar novos tratamentos para enfermedades como o ictus ou o Alzheimer ou mesmo traumatismos craneoencefálicos principalmente. Pero nos últimos 20 meses realmente tamén nos adicamos parte dos nosos esforzos á investigación da COVID, en moitos aspectos de como o virus afecta o noso cerebro, ou como a enfermidade cambia a flora intestinal, ou mesmo a COVID persistente. E destes temas tamén vos falarei un poquinho nesta charla, brevemente. Pero algo que realmente me apasiona, sendo xefa de laboratorio, é intentar inspirar ou deixar unha pegada en certa medida das miñas posibilidades, non? Da xente que pasa polo meu laboratorio, das rapaces e dos rapaces que pasaron mentras estaba de profesor na Universidade de Georgetown ou nos últimos 3 anos aquí en Houston, e sempre intentei darlles algúns consellos, non? Como guiar a súa carreira científica, e agardo que vos sexan a vos de utilidade, porque, bueno, pode que algún de vos teñades certas inquietudes cara a investigación científica e oxalá vos servan de inspiración tamén. Pois ben, os consellos que dou son que para dedicarse á investigación, pois, pues, tens que ter unha mente aberta, non? Tens que non te podes estancar nunha idea fixa porque é unha pérdida de tempo, non che vai axudar a avanzar. Tamén é que entusiasmarse, hai que descubrir pois, pues, isto, certa inspiración constantemente, o que hai que estar buscando, non? Ter o hábito de corrixirse ao mesmo ou mesma continuamente, revisar o que se fai e como mellorar. Non ter medo a fallar, é moi importante, non parar nunca de aprender, é ser perseverante, ser constante no traballo duro, principalmente. Pero ben, o problema de ser mentora ou profesora é que a aprendizaxe comeza dando exemplo, non? E por iso hai que, tamén eu teño que seguir todos estes principios de certa maneira. Pero ademais do traballo no laboratorio, pois especialmente nos últimos meses, como vos comentaba, estivemos falando moito do noso traballo da COVID e informando nos últimos avances que iban acontecendo en diversos medios galegos, españoles e tamén aquí nos Estados Unidos. Durante a pandemia, a sociedade precisou dos científicos, das científicas que explicáramos os últimos avances, as últimas investigacións da COVID, e por iso que foi a miña obriga, en certa maneira, non, o meu compromiso, e sobre todo coa xente de Galicia. A pesar disto, teño que decirvos que non me considero unha divulgadora da ciencia nin nada polo estilo, non, pero si unha científica que fala do seu traballo en tempos de pandemia, pois intento explicar o que está ao meu alcance de coñecemento. Sempre gusto marcar tamén esa diferencia. E como ben sabedes, non? Nos últimos meses a información científica foi moi intensa, moi condensada e sempre falando do mesmo tema da COVID.
Levamos todo o tempo coñecendo o virus, como controlalo, novos tratamentos, as vacinas, polo que a COVID xa non se considera hoxe mesmo unha descoñecida, sábese moito, e aínda que queda por saber, non? Pero agora cómpre facer balance de todo isto. E imos poñerlle números a esta traxedia, porque principalmente foi unha traxedia, non? E que trouxo o COVID, non? Estes datos que vedes aquí detrás de miñas costas son os que se presentaron na páxina web do Centro de Estadística da Universidade de Johns Hopkins en Baltimore, en Maryland, nos Estados Unidos. E sabemos que, según estes datos, registraron ao redor de 250 millóns de casos positivos de COVID e morreron 5 millóns de persoas en todo o mundo até o momento. En Estados Unidos, 50 millóns de casos e 761 mil falecidos. En España, 5 millóns de casos e 87 mil mortes. E, por último, en Galicia, ao redor de 200 mil casos e 2.652 mortes ata agora a registrar. E despois de levar moito tempo calculando, mirando todos estes datos, gráficas, calculando riscos para evitar contagiarse, non? De súpeto, parece que é máis doado imaginar un futuro sen COVID. Pero aprendimos bastantes leccións, non? Aprendemos que unha boa ventilación é importante, que o filtrado do aire é moi importante para non contagiarse, que medir o nivel de CO2 nun interiores tamén para saber cando temos que ventilar é fundamental, que hai que reunirse fora, mellor que en espacios pechados, que é con 20 facer probas regulares, PCR, probas de antíxenos, non? Para controlar a transmisión. E tamén, sobre todo, que as vacinas marcaron a diferencia. En España foi un dos países máis afectados pola pandemia. Dende o principio, obviamente, houve moitísimos casos, houve un bloqueo da actividade económica e social tremendo, e moitas restriccións dende marzo de 2020. Pero as vacinas proporcionaron unha saída a este pesadelo constante, non? Administráronse en España, según este registro de Datadista, ao redor de 73 millóns de doses a 37 millóns de persoas, aínda que España, igual que o resto de Europa, non? Foron un dos países que chegaron as vacinas máis tarde, se comparamos con Estados Unidos ou Inglaterra, gañou ao final a carreira final, non? E agora ten un porcentaxe de vacinación máis alto que estes outros dous países. Máis do 80% da poboación española está agora totalmente vacinada contra a COVID e comenzamos a creer que o país está a alcanzar un certo nivel de inmunidade colectiva, non? En Galicia, sobre todo. Galicia é unha das comunidades autonómicas que ten un porcentaxe maior, ao redor do 85%, o que supón un 94% da poboación diana, o que é bastante alto, non? A baixa incidencia ten unha única explicación, non? Que é a altísima tasa de vacinación, sin dúbida alguma, non? A tasa acumulada no grupo de idade, da vosa idade, dos 12 aos 19 anos, é do 93%, que é moi boa, e ben, a tasa de infección baixou neste grupo de 154 a cada 100.000 habitantes a 30 a cada 100.000 habitantes. Por tanto, son moi bons datos que hai que ser optimistas nese sentido, non? Pero ben, o punto no que se está Galicia agora é un punto moi bon, aínda que nos quedan algunhas incertezas que hai que ter certa precaución. É porque, ben, porque non sabemos aínda a proporción exacta da poboación que debe ser imune para alcanzar a inmunidade colectiva. Ainda non temos valores moi definidos. Tampouco precisamos tamén comprender un pouco mellor a duración e a protección da transmisión xerada, polo tanto, coa vacina, non? Non sabemos isto moi ben. Sabemos que a efectividade das vacinas nos primeiros meses era dun 75% ou 95%. Pero despois, a partir dos 6 meses, baixa dun 20% ou un 40%. Por lo tanto, fai falla unha dose de reforzo, porque esta dose de reforzo que fai é, digamos que é como reactivar, restaurar a inmunidade original das vacinas, non? Ao 90%. Por tanto, isto non é o que nos indican os datos de países que se vacinaron antes e xa teñen ora a dose de reforzo, como é, por exemplo, Israel. Por tanto, eso, temos que ser prudentes nas nosas predicións e pode que a dose de reforzo non só sexa precisa para as persoas maiores ou vulnerables, non? Ou para as persoas que puñeron a dose
de Johnson & Johnson, que están agora poñendo a segunda dose ou a dose de reforzo, non só para esta xente, senón para toda a sociedade e para os adultos e os adolescentes tamén, non? Pode que estemos a falar dunha pauta completa cando teñamos a terceira dose. E ben, vivimos nesto, non? Nunha pandemia que se define por afectar a máis dun continente. E non só isto, non? Que os casos de cada país que son importados, pero tamén que teñen que ser transmitidos entre a comunidade, e isto é o que se define como pandemia. En algúns países aparecerán gromos nos vindeiros meses, non? Ou convertiráse nunha epidemia do SARS-CoV-2. Non? Seguirás a propagar de forma rápida e activa, pero controlada e restringida a unha rexión xeográfica. Esa é a idea. Non? Ainda que os casos volvan a disminuir e o número de vacinacións aumente, vai ser moi difícil, polo menos nun futuro previsible, e quizáis nunca, borrar o virus altamente transmisible. Polo tanto, vai ser máis razoable que a COVID se convirta nunha enfermidade endémica, coa permanencia crónica pero controlada nunha rexión ou nun grupo dunha poboación claramente definido, que sepamos quen ten máis risco de contagiarse. Eso tendo en conta os tratamentos, as vacinas, etc. etc. Pero ben, as epidemias ocorreron ao longo da historia, ocorrerán e seguirán, non? Seguirán se producindo. Con todo, gromo tras gromo, a nosa memoria colectiva vacila, a urxencia da situación acaba por desaparecer co tempo, os aplausos aos heróis e heroínas sanitarios do ano pasado pois xa quedaron no olvido, as familias que lamentan a perda de seres queridos, as persoas que loitan con necesidades médicas insatisfeitas, non? Convértense en pequenas illas nos recordos, sempre ameazadas por iso, por vastos mares de esquecemento, non? E indiferencia do que pasou, de todo o que se sufriu. Moitas veces o esquecemento vem porque non se fai conta do que se perdeu. Ese é un problema, non? Non podemos esquecer porque vai ocorrer de novo. Van vir novas pandemias, seguro. Todos queremos que todo volva á normalidade e todo volva como no 2019, pero ben, fai falta a planificación de contingencia, é dicir, para unha resposta a longo prazo, e isto é absolutamente esencial. E compre isto, reflexionar en como facelo, en que aprendemos para isto, e temos que pensar que nos enfrontamos a posibles pandemias no futuro e con maior ou coñecemento ou máis concienciación ou sensibilización polo problema, bueno, hai que cuidar o medio e evitar que haxa menos alteracións da natureza para que as zoonosis non acontezan, etc. Non? En definitiva, temos que estar máis preparados para o futuro. Pero ás veces esta reflexión vense interrompida pola mala información, non? As chamadas, ben sabedes, non? As fake news. E venden de que o virus da COVID se expandiu por todo o mundo, veu acompañado por un tsunami de desinformación, de falsas novas, non? O 60% do contido destas falsas novas implica que foron reelaboradas ou reformuladas a partir dunha verdade, non? Ou dun feito verdadeiro que non se soupo interpretar ben, non? Que non era certo, que a interpretación que se fixo normalmente son así as falsas novas, non? E curiosamente as persoas que creen estas mentiras son menos propensas a protexerse, son os primeiros que se infectan. Lembremos algunhas, non? A Organización Mundial da Saúde mandou unha mensaxe que non estábamos só loitando contra unha pandemia, tamén estábamos loitando contra unha infodemia, certamente. Non? Empecemos por unha das primeiras ocorrencias, non? A lixivia, que mata o virus nas superficies, polo tanto, que idea tan boa, non? Podería ser un bon remedio para curarse. Que mellor que bebela, non? Isto levou a unha persoa ao hospital. Máis adiante xa se falou de como a cloroquina, que era outro tratamento posible, que acababa de xurdir, en fase experimental, para nada comprobado, que ben, os resultados clínicos non resultaban positivos, non? Pero xa daquela pensouse que este tratamento iba a rematar ca pandemia, non facían falta nin vacinas, non? E seguironlle outras, son moitas, cada cal máis disparatada e ocorrente, non? Sobre a orixe, por exemplo, tantas cousas sobre a orixe do virus. Díxose que foi feito polos americanos, non? Ou que a COVID foi feita polos chinos, un invento dos chinos, ou bah, que o virus non existe, non? Que é todo unha broma. Logo, moita xente dicía que iba a desaparecer cando chegara o inverno.
Isto escoitei yo algún científico aquí en Houston, non é que fora xente só que decía, non? Tamén se empezaron moitas das falsas novas por parte de xente que en teoría que podría controlar un pouco do tema. E ben, tamén outras cousas que se dixeron, que os cativos non se infectaban, non? Que se chegou a decir que o virus que non era perigoso para nada e que ben, ademais, que as vacinas que ao transcurso dos anos que matarían a humanidade inteira, en 3 ou 4 anos todo o mundo empezaría a morrer, desas salvaxadas. Pero teño que recoñecer que as minhas favoritas eran relacionadas con Bill Gates. Bill Gates foi unha das persoas que deu maior financiación e apoio económico para a elaboración das vacinas e bueno, para as redes sociais escoitábaselles outro conto, non? Decían que, ben, que Bill Gates que era o que era o virus, inventar o virus para implantalos na xente en especie de microchips que contían as vacinas. Por lo tanto, cando nos vacinábamos, pois levábamos estes microchips que Bill Gates controlaba, non? Que os virus viñan a través das redes de wifi, dos móviles, ou mesmo que as vacinas levaban imáns, creaban campos magnéticos para controlarnos, non? É seguro que vos escoitastedes moitas máis. O grave é que, bueno, seguro que coñeceste des persoas que realmente as creían, non? Toda esta desinformación, pois, causou moitos danos, causou moitos contagios por imprudencias, isto repercutiu na saúde, indudablemente, fixo moito dano. Pero, ben, fagamos unha reflexión un pouco máis seria a estas falsas novas ou fake news, non? Esta reflexión máis seria pode ser que pensemos na ensinanza, non? A aprendizaxe que sacamos da pandemia e que aprendemos con todo isto. A COVID deixou-nos moitas aprendizaxes, pero bueno, principalmente deixou-nos moitas perdas. Foi unha catástrofe humanitaria, non? As secuelas tamén que arrastrará a COVID, non? Que arrastraremos durante moitos anos. Isto é moi, moi grave, non? A ciencia activouse para sair ao rescate da sociedade cando se encendeu unha sinal de alerta, indudablemente, non? Aprendemos que para evitar enfermidades virais ou bacterianas respiratorias temos que manter as distancias, temos que evitar espazos abertos ou pechados, pero como ventilación. Aprendemos que o virus ten a capacidade de mutar e cada vez que se transmite muta. Tamén aprendemos que fortalecendo o sistema inmune, pois tamén, bueno, que hai xente máis vulnerable, pero que nos fai protexernos de certa maneira da infección, non? Aprendemos que se poden xerar tratamentos contra os virus, ou como os anticorpos monoclonais, que atacan distintas variantes, non? Pero, sobre todo, aprendemos que a nanotecnoloxía pois pode aumentar a efectividade das vacinas e tamén pode ser unha revolución na farmacoloxía estándar, non? Outra contra enfermidades como o cancro ou como enfermedades neurodegenerativas. Tamén aprendimos que a COVID é unha enfermedade, non é unha enfermedade só de 2 semanas, como se dicía ao principio da pandemia, e pode que cause problemas de persistentes, non? Durante meses ou anos. Por lo tanto, aprendemos que da importancia de vacinarse e protexerse. E tamén aprendemos da importancia de cuidar a saúde física, indudablemente, pero tamén a saúde mental, algo que sempre tivemos moito en esquecimento. E por último, non decatámonos que este virus chegou, probablemente chegou para quedarse con todos nós. Pois destes todos puntos vou intentar facervos unha especie de resumo nesta charla e agardo que vos parezcan de interese, non? Comecemos a falar de unhas das debilidades, non? Debilidades e fortalezas das sociedades que se enfrontaron á pandemia, non? Existía un balance entre a ciencia que axudou aos sistemas de saúde e que trouxe beneficios na súa inversión. Pois cando este fortaleza dos sistemas de investigación e de saúde sempre resaltou eso que algúns países, por exemplo, que eran máis potentes en investigación científica, foi onde se produciron os maiores tratamentos e vacinas, non? Pois foi onde a inversión posta os anos anteriores notouse realmente, non? En outros países destapouse estas carencias, indudablemente, non? O apoio á ciencia viuse reflexado en unha mellora da saúde.
Isto reflexouse nos hospitais, non? Os pacientes ingresados en cuidados intensivos con COVID no 2021 pois, tiveron menos probabilidades de necesitar apoio respiratorio avanzado nun 42%. Frente ao 72% na primeira onda da pandemia, no 2020, tamén pasaron menos tempo en cuidados críticos, pasando dunha media de 14 días no, ao inicio da pandemia a 10 días no, no período actual. É de xeito crucial no, a mortalidade global nos pacientes da COVID en cuidados críticos baixou dun 40%, na primeira onda un 25% deste ano. Estas melloras debense en gran parte á disponibilidade de orientacións continuamente actualizadas nos centros sanitarios e dende logo, os avances científicos nos novos tratamentos. Isto foi realmente crucial, non? Pois ben, a investigación nos tratamentos contra a COVID avanzou de maneira espectacular nos últimos meses, non? Dende antivirais como Remdesivir ou Molnupiravir, que reduciu o risco de hospitalización e a morte á metade, ou este último que saliu de Pfizer, o Paxlovid, que reduciu o risco nun 89%, que é enorme. Non? Outras recomendacións incluen, por exemplo, o uso da heparina, aprendeuse non? A usala de baixo peso molecular, ou antiinflamatorios, ou xunto coa desematosona, que pode salvar a vida de un de cada tres pacientes hospitalizados con complicacións respiratorias graves da COVID. É, sen dúbida, non? A revolución dos anticorpos monoclonais, que causou un grande impacto, non? Que se poden axustar ás novas variantes do virus. Pero en que non todas as pandemias se desenrolaron vacinas, tamén nos trouxeron aprendizaxes, non? Como que aplicamos a pandemia da COVID. Recordemos a última das grandes pandemias, a gripe do ano 18, que matou a máis de 50 millóns de persoas en todo o mundo. Non? En España, 300.000 mortes, se estimou que aconteceron. E isto representou en todo o mundo o 20% da poboación, que é enorme. Pois aprendemos que o COVID, aprendemos desta gripe tratamentos como o plasma convalescente que podía se utilizar na COVID, de feito, utilizouse, non? E tamén, sobre todo, aprendemos a protexernos, non? No uso das máscaras, incluso, como vedes este debuxo daqui arriba, vedes o gatiño ca máscara, pois daquela xa o sabía, no ano 18, fai 100 anos, non? E agora mesmo estamos falando de que eso, que o uso, que os animais domésticos tamén se poden contagiar da COVID, pois xa o sabían antes tamén. E ben, o século dende entón viviu unha explosión de epidemias e outras enfermedades infecciosas que xurdiron moitas vacinas e moitas proezas médicas e a historia das epidemias segue a ser unha historia da xente, principalmente tamén, non? Das persoas que se infectan, das persoas que enferman, das persoas que morren, en definitiva as persoas que viron as súas vidas alteradas, non? E desto sacamos a ensinanza de que hai xente que se lembra e que aprendeu do pasado e xente que o esqueceu. É o que temos que darnos de conta agora. Pois ben, a COVID desvelou disparidades, non? Na saúde, non? E algo que nos trouxe foi isto, o coñecemento de que as pandemias só afloran todo o lixo, digamos, non? Sacan o peor de moita xente, que se aproveita da situación, sobre todo das debilidades dunha sociedade con medo, principalmente, non? Ben, tamén sabemos que as disparidades sociais víronse afectadas. Isto non o trouxo a COVID, non é algo novo, non? Isto sempre existiu. As desigualdades sociais sempre estiveron presentes, e sobre todo aquí nos Estados Unidos, non? As persoas que máis afectaron pola COVID eran persoas de raza negra ou bueno, latinas, e as comunidades nativas americanas tamén. Pero que a xente máis afectada pola pandemia ben determinado por unha posición social e económica, tristemente, pero é así, non? E tamén, lamentablemente, a esta pandemia deixou miles de nenos orfos e nenas, non? Que perderon o pai e a nai. Calcúlase que só no ano 2020 un millón de nenos e nenas quedaron sin un pai e unha nai, quedaron orfos, non? E a evidencia de outras epidemias anteriores mostra que a resposta ineficaz a morte dun pai ou dunha nai sen un tratamento psicolóxico axeitado pois pode levar a traer resultados de
neurocognitivos, socioeconómicos ou biomédicos perxudiciais, non? Para que arrastrarán no transcurso da súa vida. Está moi claro que o impacto emocional quedou na xente. Realmente non se fixo un dó ou un recoñecemento público de toda esta perda. Posiblemente millóns de persoas están a sufrir un estrés post-traumático e tardarase unha xeración posiblemente en recuperarnos. Ben, démonos de conta máis que nunca que é da importancia de cuidar a saúde mental. Durante a COVID as necesidades de saúde física dos máis vulnerables adoitan ter prioridade frente ás necesidades de saúde mental. A pandemia expuxou moitos adolescentes a traumas e puxou a prova a súa fráxil resistencia. Existe unha preocupación, non, seria polos efectos mentais que isto pode arrastrar, non, a longo prazo. Deixou, sobre todo, na mocidade, non? O peche das escolas, a cancelación de festas, as actividades sociais, a parar de facer deporte, a separación dos amigos, non? Parecía un prezo a pagar para salvar miles de vidas, pero en realidad en os adolescentes pues creo que un certa incerteza e caos e ansiedade e depresión. Os adolescentes experimentaron aumentos de problemas de psicosociais no 25% dos casos, non? Se comparamos con antes da pandemia. E moitos están lidiando con múltiples problemas, incluídos traumas, efectos do illamento, unha sensación de seguridade destrozada. A transformación digital foi unha realidade, non? E aplicouse non só nos postos do traballo, con beneficios, pero tamén nas redes sociais, non? Os adolescentes informaron que un 36% considerou que as redes sociais realmente beneficiaron durante a pandemia, non? E axudaronlles a facer fronte a todos os problemas psicolóxicos. As condicións únicas da COVID poden ter creado un novo tipo de trastorno de estrés post-traumático na xuventude. É un medo enraizado que poida suceder en lugar do que xa pasou, non? O 31% dos adolescentes informaron que a súa saúde emocional empeorou durante a pandemia e a COVID quitoulle estas estrategias de afrontamento como saídas, etc. Non? E sempre tiveron un impacto positivo para recuperarse deste estrés, pero durante a pandemia non se puderon realizar. E curiosamente As rapazas adolescentes teñen máis probabilidades de notar síntomas novos ou empeorálos, non? Como a depresión, ansiedade, non? Con rapaces. O número de nenas ingresadas, por exemplo, no servizo de urxencias dos hospitais con sospeitas de intentos de suicidio, pois aumentou un 26% en comparación con antes da pandemia, e isto é grave. En definitiva, comprender a resiliencia é clave para comprender a patoloxía que hai detrás da saúde mental. En lugar de centrarse no que lle pasa a unha persoa, pois un enfoque máis informado sobre o trauma, hai que facerse a pregunta, non? Hai que facer a pregunta de que che pasou antes, non? E hai que tamén ter outras estrategias para evitar esta ansiedade na rapazada, na xente nova, non? Hai que, por exemplo, en certa medida, limitar a exposición ás novas dos medios de comunicación ou das redes sociais que poden causar estrés. Non? Hai que seguir unha rutina saudable, hai que comer ben, hai que dormir ben, moi importante. E a pandemia segue exercendo unha poderosa influencia na vida de todos, aínda hoxe en día. E ben, o tempo dirá se foi realmente este un impacto importante na saúde mental da xuventude. Non? Depende tamén agora como se xestiona. E como ben sabedes, non? No transcurrir dos meses, a ciencia estivo alerta de todo isto, todas estas circunstancias. Non? E saiu ao rescate, e non só a nivel de tratamentos, pero máis que nunca predominaron, por exemplo, as colaboracións, os datos abertos entre as comunidades científicas para compartir as publicacións en preprint, antes de ser revisados, non? Por pares. Fomos moitos os que nos asociamos en redes de científicos e científicas para aportar un coñecemento, non? Para colaborar de alguna maneira nas investigacións contra a COVID, dende, por exemplo, a secuenciación, a transmisión, os tratamentos ou como entender a patoloxía do virus. Isto non se puido facer tan rápido se non houbera unha colaboración moi intensa dende o principio. Pero sobre todo a financiación. O
os proxectos e o diñeiro que se invertiu foi tremendo. Isto axudou moito a avanzar, e non só por institucións públicas, senón tamén por empresas, por fundacións, por doazóns particulares. Este empuxe en tempo récord de unos que pensar se realmente o avance nos tratamentos de moitas enfermedades podría acelerarse, non? Se hai unha concienciación social e un apoio financiero de urxencia, non? Para que a ciencia se focalice nun problema de saúde, non? Ese, ata que se atope un tratamento ten que ser con unha resolución multidisciplinar, sempre, non? En este avance tamén incluímos os coñecementos na transmisión do virus, non? Como non? Por exemplo, aprendemos que os virus viaxan por os aerosóis. O tamaño das gotiñas que se producen cando estornudamos ou cando tosemos, pois son de máis de 100 micras, non? E caen ao só en o chan en menos de 5 segundos. Pero os aerosóis teñen un tamaño medio de 5 micras, polo tanto, poden quedar suspendidos no aire durante horas e son os que realmente nos contaxan. Non? Isto pasa cando a xente fala, canta, grita ou respira, non? Simplemente. Por lo tanto, aprendimos eso, para evitar os aerosóis respiratorios que se poden contaxar, que nos podemos contaxar con estas partículas virais, pois é recomendable manter unha distancia, non? Destas distancias saudables. Pois sabemos que, bueno, que tamén, que sobre todo evitar aglomeracións, pero bueno, a maneira que tivemos de saudar, por exemplo, cambiou completamente durante a pandemia, non? E fainos pensar, reflexionar se os bicos esas apertas coa xente coa que non convivimos, pois se perderán, non? Na nosa tradición cultural de que temos de saudarnos, posiblemente, non se sabe, pero posiblemente. Tamén aprendimos que a persistencia dos virus no aire, pois, aumenta nos espazos cerrados, non? Que hai que ventilar ben, e as condicións ambientais tamén, non? A temperatura, a humidade, etc. E o fluxo de aire, a ventilación, e aprendemos da importancia dunha boa ventilación e como engadir sistemas de filtración do aire, como estes purificadores EPA portátiles, como medir o CO2 con estes medidores de portátiles tamén, non? E como incorporar estes aparellos nas aulas, por exemplo. Aprendemos isto grazas á pandemia, non? E non só para a COVID, tamén para outro tipo de enfermedades virais, tamén o aprendizaxe de como evitar o contagio, xa que estes filtros poden filtrar, bueno, o 99% dos virus que nos contaxamos, non? En espazos pechados. Por tanto, foi super importante esta aprendizaxe. E agora sabemos tamén da importancia das máscaras, non? Que importantes, antes non apenas se vían, nadie levaba máscara agora. Agora, ao mellor, é unha prenda de máis común do que esperamos, non? Do que esperábamos antes. Pois eso, sabemos que é moi importante a fixación. Non como as máscaras, este espazo que entra a máscara e a pel, na cara é importante para que disminuir dramáticamente a eficiencia da filtración dos aerosóis. Polo tanto, eso, as máscaras, mesmo as FP2, que ten unha alta eficiencia de filtración do virus, pero tamén todo tipo de máscaras son boas e, en certa medida, protexen do contagio se están ben axustadas. O axuste é moi importante, non? Ao final, é tamén o que aprendemos. E tamén, moi importante, sabemos o que non serve de nada facer. Por exemplo, aprendemos que a limpeza é importante, pero para que desinfectar as superficies non detén a transmisión aérea, non, do virus. E que o que hai que facer é filtrar o aire. Non? E tampouco as inútiles pantallas, estas barreiras físicas, que son máis contraproducentes que beneficiosas, non? Para contaxiarse, non? Estas, por exemplo, as que hai no Parlamento, non ten sentido ningún. Para que poden atrapar os maiores concentracións de virus, o que fan é bloquear estes aerosóis impedindo o fluxo do aire, non? É aumento o risco realmente de transmisión. Por lo tanto, a pandemia trouxonos a revolución das novas vacinas. Isto é moi, moi importante, quizás o máis importante das aprendizaxes, non? O traballo que se desenvolveu de vacinas contra a COVID comenzou pouco a pouco despois de que se elaborasen a secuencia xenética do coronavirus en xaneiro de 2020, e dende aquel momento, pois ben, xa se estaban
aprobadas as dúas vacinas que temos agora foi grazas a isto, ao avance, a coñecer a secuencia un ano anterior do virus, non? Pero moitos das investigacións xa se levarán a cabo antes. Ben, co SARS, co primeiro, co síndrome respiratorio aguda severa, ou co síndrome respiratorio do Oriente Medio, co MERS, non? Que se xa se identificaran as proteínas virais que aumentarían a resposta imune, por tanto, eran outras pistas. Pero a investigación básica, definitivamente, que sustentaría esta nova tecnoloxía da nanomedicina, das vacinas, que se usaría para nestas dúas primeiras, nas do ARN principalmente, levaba décadas desenvolvéndose en marcha, non? O enfoque baseábase no ARN mensaxeiro, que se realiza dende o núcleo celular as instruccións para fabricar esta proteína de espiga, non? Que o corpo fabrica esta proteína e produce anticorpos contra ela, non? Será fundamental de este coñecemento xa foi adquirido antes da pandemia. Alguns traballos cruciais modificando as instruccións para que a proteína viral non sexa unha proteína invasora e con o sistema imune non reaccione contra ela, pois isto xa se empezou a investigar no ano 2000, por exemplo, non? Da man da viróloga Katalin Karikó e o inmunólogo Dren Weissman na Universidade de Pensilvania, xa o sabía, non? E as vacinas contra a COVID creáronse e probáronse no prazo máis breve da historia das vacinas, pero tedes que darvos de conta que todo este coñecemento veu xa arrastrado de anos anteriores, non? De décadas anteriores, non? Pero ben, existen outros tipos de vacinas, non só as do ARN, que se desenrolaron, e isto foi moi necesario para que a vacinación fora a nivel global e pudera chegar a todo mundo. Non só con dúas vacinas non sería posible. Crearonse distintos tipos de vacinas con distintas estrategias, como atenuar o virus, inactivalo, usar péptidos sintéticos, as vacinas da ADN, ARN ou dos vectores recombinantes. Todos estes avances permitiron que se fabricaran 8 vacinas aprobadas a día de hoxe e 15 autorizadas para uso de emerxencia e que se están a administrar en todo o mundo. Entre as máis usadas foron as vacinas de virais de ARN mensaxeiro, de Pfizer e de Moderna, que ben coñecedes, e precisamente un plan de acción para a vacinación de España tamén foi diseñado ben. Nos fixemos a nosa aportación escribindo este artigo científico que tedes aquí a miña dereita, que no que participei como coautora e que ben, que mostraba algunhas claves, non? Espero que as tiveran en consideración. E de feito, sí, ben, porque a resposta da sociedade foi moi boa, na sociedade en España e en Galicia en particular. A vacinación contra a COVID nos adolescentes é un 94% e ben, as vacinas presentaron unha efectividade moi alta con efectos secundarios moi baixos, moi leves. O que é realmente a grazas ao desenrolo acelerado das vacinas, dos sistemas de encapsulación, que é o importante con estas novas tecnologías, as chamadas nanopartículas, abriron as portas cara a novos tratamentos e deseños de fármacos, non? Que aprendemos disto, non? Todo este avance da nanotecnoloxía foi fundamental para que as vacinas contra a COVID un tempo récord e que foran seguras, é importante. O ingrediente crucial das vacinas é o ARN, que codifica as proteínas, como vos comentaba, da espiga do SARS-CoV-2, que axudou no sistema imune a desenvolver os anticorpos contra o virus e futuras infeccións, non? Que poidan acontecer, non? Ben, o que é máis ao principio, sabedes que houve moito escepticismo inicial, non? Non se pensaba que isto fora posible, non? As vacinas do ARN contra a COVID, pois, definitivamente foron dos mellores avances que trouxe a pandemia e máis revolucionarios, pero o mellor disto é que nos abre a porta a novos tratamentos para outras enfermedades, como poden ser o cancro ou enfermedades neurodegenerativas. E ben, é posible que en anos de perseverancia, se non fora que se levou investigando durante décadas atrás, se financiou a nanotecnoloxía dende os anos 50, pois non chegaríamos a onde estamos agora mesmo, non? Miles e millóns de dólares de investimento en traballos previos e en outros coronavirus tamén, foron os que proporcionaron esta base.
esta plataforma de lanzamento, non? É o que demostrou que as vacinas de ARN a día de hoxe pues, se xan das máis seguras e eficaces e que se teñen que seguir mellorando, non? E ben, o enfoque da vacinación tolerante utilizado foi cunha formulación de nanopartículas extremadamente versátil e que se pode manipular e adaptar ás novas variantes, non? Pero ben, isto pode ser crucial para transformar o tratamento de enfermidades como o cancro ou alerxias ou mesmo enfermedades neurodegenerativas ou incluso enfermedades xenéticas, non? Podemos usar as nanopartículas para transportar estes factores de CRISPR para a edición do xenoma e bueno, poden ser moitas enfermedades con trastornos hereditarios, poden ter cura se melloramos esta tecnoloxía, o que é asombroso. E como podedes ver na foto, esta de aquí, esta é unha foto miña do laboratorio, e como se vedes uns puntiños vermellos, pois estas son as nanopartículas que diseñamos no noso laboratorio, leucosomas e liposomas, que os utilizamos para a entrega de tratamentos para as neuronas, non? As neuronas que sofren que son dañadas despois dun itos ou dun trauma, pois sí, este traballo pois saiu do noso laboratorio este ano e foi publicado na revista de nanotecnoloxía de Advanced Functional Materials. É un exemplo máis, non? Do que grazas aos avances realizados durante a pandemia a ciencia está a afinar en tratamentos baseados nas nanopartículas de un xeito moi rápido reformular os fármacos que se aplicaban antes da pandemia ao que se poden aplicar no futuro con estas nanotecnoloxías, pois pode ser un blanco e negro, non? E podense avanzar en moitos tratamentos e moitas enfermedades. É realmente un reto, non? Para a medicina terapéutica, sobre todo cando é aplicado ao cerebro. As nanopartículas funcionarían como vehículos, digamos, de transporte de moléculas que atravesando esta barreira hematoencefálica que nos protexe do cerebro e limitando a toxicidade, non? Dos fármacos que poden existir, non? E os efectos adversos no corpo, entregando os fármacos ás células dianas, neuronas, non? Isto poderíamos aplicar, por exemplo, a enfermedades como Parkinson ou Alzheimer ou esquizofrenia incluso, ou tumores cerebrais ou xa máis podemos pensar que pode ser aplicar tratamentos contra a depresión, quizás, non? E tamén, como non, quizás nun futuro cercano usar tratamentos que transporten as nanopartículas, pero para reparar os danos que a COVID causou no cerebro. Porque, como sabedes, aprendemos tamén que o virus ataca o sistema respiratorio, pero tamén se ataca outros sistemas, é multisistémico, entre eles o cerebro. E ben, isto acontece por medio dun mecanismo que se chama neurotropismo, né? Que é o que lle permite ao SARS-CoV-2 danar o sistema nervioso a través deste epitelio respiratorio, olfativo e bulbo olfatorio, né? E xa aquí estamos falando de parénquima nervioso. Esta é a vía principal pola que entra no cerebro. Pero as patoloxías cerebrais que causa tamén están asociadas a unha desregulación do sistema inflamatorio, né? Da inflamación sistémica. E ben, podemos asociar estos síntomas neurológicos, por exemplo, a perda de gusto do olfato, ata parálisis do nervio facial, pode ser outro síntoma. E tamén os síntomas neuropsiquiátricos, non? Que están asociados á infección, e van dende a fatiga, ata a confusión, a néboa mental, o delirio ou ata a coma, imaginados. A idade e o xénero foron factores moi importantes tamén e influen no desenvolvemento destas patologías. Hai persoas que son máis vulnerables a estes trastornos, persoas que teñen, por exemplo, diabetes, obesidade, hipertensión, pois normalmente teñen máis afectación neurológica, increíblemente. E ben, hai unha porcentaxe moi alta de xente que estivo requeriu hospitalización e que sofreu danos neurológicos, alrededor dun 60%. A invasión do virus no cerebro tamén causou enfermidades cerebrovasculares, non? Nun 1% dos casos da xente que requeriu hospitalización, que é tremendo, ictus e outro tipo de patologías que se desenrolaron a raíz da COVID, foi bastante devastador, non? E tamén, por exemplo, o empeoramento de enfermedades neurodegenerativas ou como Alzheimer ou demencia, esta é unha realidade.
E por qué? Bueno, pues as causas fisiopatolóxicas debense principalmente a unha neuroinflamación exagerada, sin dúbida. É un dano das capas de mielina ou que protexen estas conexións nerviosas. E tamén hai estudos recentes que mostraron que a xente que padeceu a COVID pois viuse que hai rexións do seu cerebro que afectan a sustancia gris ou a sustancia blanca, non? Que se viron reducidas en volume. Bueno, isto pode representar un problema a longo prazo, poden desencadarse outras enfermedades neurológicas, por lo tanto, require investigación agora mesmo e tratamento o antes posible nestas persoas. E ben, outra das vías de entrada no cerebro, curiosamente, é a través dos intestinos. Non? Sabemos que os intestinos teñen unha alta concentración dos receptores AC2, que só é a vía principal de entrada do virus nas células, e o cerebro está conectado ao intestino a través de varias rutas, non? A través do nervio vago, a través da circulación sanguínea. E ben, a infección viral causa danos no intestino, nos pulmóns, no intestino, e do intestino pode alterar as bacterias intestinais, o que chamamos a flora intestinal. Estas bacterias poden producir neurotransmisores que causen danos tamén a nivel neurológico, e producir ansiedade e depresión. Por lo tanto, é outra vía de entrada tamén do virus, a través do nervio vago, que conecta os intestinos e as bacterias co cerebro, non? E hai un abanico tremendo. Este é un dos temas máis intensos que estamos investigando no meu laboratorio. E bueno, aquí tedes arriba unha das publicacións que saquei no 2020 para intentar entender estes mecanismos, pero máis que nada para intentar buscar tratamentos eficaces, non? para estes danos neurolóxicos modulando as bacterias intestinais. Pero non só o virus ataca, causa danos a curto prazo, non? A xente presenta síntomas a longo prazo que non desaparecen, ou síntomas que xurden meses despois da infección, non? É o que se chama COVID persistente. E coñecer as patoloxías e aprender a tratalas está sendo, bueno, un tema de máxima actualidade e un tema no que xa hai que focalizar no futuro. Cando a xente xa este toda vacinada, pois hai que atender a xente que se contaxou e que ten estas secuelas. E unha vez que isto aconteza, pois teremos maiores respostas e estás intentando entender, non? Este traballo que vedes aquí, deste debuxo desta muller con todos estes síntomas de COVID persistente, pois publicámoslo fai uns meses nesta revista que tedes aquí, Scientific Reports, que pertence ao grupo de Nature. Eu tamén fui unha das coautoras, pois aquí sinalábamos, non? Publicámoslo en preprint en xaneiro deste ano. E, bueno, tivo moita repercusión, porque foi o primeiro meta-análise onde se analizaron todos os síntomas da COVID persistente, non? Que era unha enfermedade moi desconhecida a principios de ano. E tamén acontece nos cativos, aunque con menos porcentaxe de todos estes síntomas que os adultos, afortunadamente. O que non quere dicir que non aconteza a COVID persistente nos cativos. Incluso nos adolescentes ou nenos e nenas que pasaron a enfermedade aguda, pues, leve, digamos, ou sen síntomas, o que sería un pouco máis grave. E ben, para enlazar, avanzar nestes tratamentos ou para recoñecer estes efectos, pois hai que investigar, indudablemente. Primeiro hai que ter financiación, non? Para dar resposta a todas estas preguntas. E xa se está empezando a financiar moitos destes proxectos aquí nos Estados Unidos, tamén algúns en España, para entender a COVID persistente, non? Hai que saber cantas persoas son máis vulnerables a esta enfermedade, que tipo de tratamentos, que tipo de vulnerabilidades, cales son as causas, non? Que causa a COVID persistente en realidade, non? Se son os reservorios do virus, se é unha autoimunidade, tamén pode ser unha das raíces, etc. Non? E, sobre todo, tamén, non? Que bacterias intestinais están asociadas a COVID do largo recorrido. Este é un dos traballos que estamos investigando no meu laboratorio, como vos comentei. En todos estes avances pois van nos axudar a entender a COVID persistente, pero tamén se poderían aplicar a moitas outras enfermedades con unhas sintomatoloxía moi, moi similar a COVID persistente, pero que non hai tratamento, non? É que moita xente arrastra dende fai anos, como pode ser a encefalite miálxica ou a síndrome de fatiga crónica ou a fibromialgia. E ben, para rematar, queríavos
adiantar algunhas preguntas antes de que vos me fagades as vosas, pois, por exemplo, temos moitas incógnitas aínda sen resolver, non? Temos que pensar como será a nosa vida se o COVID queda con nós. Vai chegar a transmisión a cero? Probablemente non. E o virus vai estar connosco durante moito tempo, o que significa que, ben, que hai que aprender a controlarlo e a erradicarlo, en certa medida, para que non nos cause mortes nin secuelas, non? Pero hai que saber controlar desa maneira, que as vacinas e tratamentos. Non? Pode que xurda unha variante nova, é que as vacinas perden moita efectividade, polo tanto, hai que estar reconstruindo estas vacinas para que sexen eficaces. Pode que, bueno, que as máscaras, pois que sexa algo que nos acompañe sempre, non? Non constantemente, pero cando hai períodos de inverno estacionais, pois teñamos que usala sempre, non? E que máis? Pois, ben, quedanos, por exemplo, faría falta ter unha vacina que anual, por exemplo, que poda atacar todos os virus, non? Que todas as variantes. Isto sería fantástico, e sobre todo que pudera bloquear a transmisión. Seguramente que vos tedes sí, moitísimas máis preguntas, así que vou deixar aquí. Sen máis, deixo vos bueno, que me fagades as vosas preguntas, a vosa quenda de preguntas, e tamén vos deixo aquí abaixo, este outro lado, sí, a miña páxina web, o meu correo electrónico, se me queredes escribir, ou ben, ou seguirme no Twitter. Moitas grazas, ánimos con todo, e ben, moitas grazas pola vosa atención, e agora estou aquí para respostar as preguntas que me teñades e que sepa eu unha resposta, non? Graciñas a todos e a todas. Saio sola aquí. Vale, muy bien. Acabo de mencionar. Hola. Vos, pois, se me escoitades ben. Graciña, xa me chegaron unhas preguntas, se queredes vou empezar. Empezo por unha que me chega dende a miña terra, dende o Instituto de Fomiñá, na Pastoriza. Aquí pregúntame cal sería a miña opinión sobre o feito que os descubridores das vacinas, como mencionei durante a charla, Weizmann e Carico, que non foron os descubridores das vacinas, senón os que crearon esta tecnoloxía do ARN, non? Pois que cal é a miña opinión de que non foron galardeados co Premio Nobel. E digo, bueno, pois, a nivel un pouco profesional, pois, ou persoal, gustaría, me faría mi ilusión, pero sabía que iba a ser moi complicado porque, como sabedes, as votacións dos Premios Nobel fixéronse este ano, no mes de xaneiro. E polo mes de xaneiro este ano só se levaba máis ou menos un mes administradas as vacinas e non se sabía moi ben cal iba a ser o éxito das vacinas. Polo tanto, os que votaron para os premios Nobel, para os galardóns deste ano, non tiñan a conciencia disto e non foi tanto tan chamativo e ben, votaron a outra xente. En resumo, creo que sí, que non, se non é este ano, vai ser para o seguinte, ou para o seguinte, sin dúbida merecen un recoñecemento. Isto foi unha revolución e merecen un recoñecemento de algún tipo. A seguinte pregunta ven do colexio Aaron Veiga, un colexio de Begonte, faino Aaron Veiga, e pregúntame canto tempo tardase en facer unha vacina. Pois, como vos comentei, normalmente tardase, non sei se me escoitades ben, sí? Normalmente tardanse, pois, décadas, non? Nas vacinas anteriores, pois, era o tempo estándar que se tardaba, non? Pero hoxe en día sabese que, bueno, por o da COVID, as vacinas da COVID desenvolvéronse en tempo récord,
simplemente polo feito de que houve moita máis financiación, tamén porque houve unha unión e unha colaboración de distintos países para traballar en conxunto, e porque se solaparon as fases. As fases preclínicas pois foron moi ao mesmo tempo que as fases clínicas, e foronse compartindo os datos desa maneira. Se se esperara que rematara cada fase por fase, pois levaría anos, ao mellor probablemente. Pois somente esta estrategia foi algo completamente estratégico e con moito esforzo pois fixose posible que se avanzara tan rápido. Outra pregunta que teño por aquí é que opinión me merecen os baixos niveis de vacinación? Que Occidente está conseguindo ou provocando en países menos desenvolvidos? Bueno, non é que Occidente provoque nada, bueno, é que é o que sempre, o que comentaba, hai disparidades, isto existiron sempre, bueno, pois xa se sabía que iban ser problemas que chegaran as vacinas a países menos desenvoltos, pois iban tardar máis, xa se sabía dende o principio, por eso a OMS creou esta COVAX e outro tipo de organizacións para isto, para a doación das vacinas dos países máis ricos aos países menos desenvolvidos, é que se avanzara desta maneira. Por iso, penso que, bueno, que é unha estrategia que se teria que controlar desse xeito. E a seguinte pregunta vai en relación, ven do Colexio de Carballiño, pregúntame, sí, unha pregunta bastante preocupante tamén, ¿no? Canto deixaremos de empregar as máscaras nos centros educativos? Como sabedes, bueno, aquí en Estados Unidos os cativos xa teñen as vacinas de 5 a 11 anos. Entón, eso é unha maneira de prevención, ¿no? Entón, o que pasa é que estamos a agardar que haxe un porcentaxe de cativos vacinados para que estén protegidos. Ese é o primeiro. As vacinas xa se demostrou que nos cativos e nas nenas e nenos son seguras, son efectivas, por lo tanto, agardamos que vean que se xa outra medida de protección, isto faga que haxe unha relaxación nas medidas das máscaras, por exemplo. Que significa isto? Significa que vean que depende moitísimo da incidencia comunitaria. É dicir, se no centro, se no lugar ou en Galicia ou nos seguintes meses ou para a primavera, pois hai moi poucos casos ou ningún, ou son anecdóticos, pois a incidencia está baixísima, probablemente non se precisen máscaras, e os cativos ou mellor xa están, xa daquela en Galicia, dentro duns meses, pois xa estarían aprobadas as vacinas e xa estarían protegidos desa maneira, non? Pois entón é o seu tema. A incidencia comunitaria é a vacinación nos cativos. Iso é moi fundamental, non? para saber si as vacinas a ese nivel. As máscaras. Despois, hai outra pregunta que teño aquí, como de 1 ao 10, como é a pandemia, esta pandemia en comparación con outras pandemias? Pois non sei se sabería decir de 1 ao 10, porque non sei tamén como se mide. Podemos medilo por número de mortos, de falecementos, pero tamén hai algo moi moi dramático e que non se está calculando ben, que sería medilo polas causas ou polas secuelas que pode deixar, e ben un poquinho complicado, pero se miramos no transcurso da historia, sin dúbida a peste negra no século XIII e XIV ocupa o primeiro lugar, morreu moitísima xente, foi un desastre, e depois foi a pandemia de 18, sin dúbida foi moitísimo peor que a COVID. Poderíamos deixar a COVID no terceiro lugar, ¿no? Se queremos facer unha estimación así por orde de peores pandemias. Esta pregunta facíame tamén do Carballiño. A seguinte pregunta é que se creu que o virus pode evolucionar e facer imune ás vacinas actuais. Isto é unha cousa que vos comentaba tamén na charla, que é posible. E por qué? Porque hai uns países a todo momento que teñen un porcentaxe de vacinación moi baixo. Pensade que hai países que teñen 20% da poboación vacinada só. Que significa que a transmisión está, existe, é unha realidade. Cada vez que, como comentei na charla, cada vez que se
transmite o virus a máis xente, pois hai máis probabilidade de que mute. Cada vez que muta hai máis variantes e poden causar este escape ao sistema imune das vacinas. Pero, ben, por outra parte, sabemos que as vacinas de ARN, por exemplo, son moi versátiles. O que provoca é isto, que pois, se poden crear novas vacinas máis rapidamente. Por lo tanto, é algo que temos que ter en conta, non? Que en que haxe este escape imune, pois podemos crear novas vacinas e seguir adiante con isto. Que máis? Seguinte pregunta. Teño aquí, pregúntame que foi o que te motivou a estudar bioloxía e seguir esta carreira profesional. Esta pregunta me dende o Carballiño. Pois sempre gustaron os animais e a ciencia e xa dende pequeniña teño o meu laboratorio na casa e todo isto. Sempre foi unha inquietude dende pequena e logo fun seguindo as pautas que correspondían. Porque hai xente que ten síntomas permanentes a que se debe? Tamén dende o Carballiño. Esta é unha pregunta moi interesante, non sabemos moi ben as causas. Hai varias hipóteses, sen dúbida. Pénsase que hai reservorios do virus que quedan estancados nunhas partes do noso corpo, non? E que o que pasa é que eso, que están xerando unha inflamación local e isto produce que o noso sistema imune este reaccionando contra iso. E, pois, tamén hai outra causa probable que é, por exemplo, esta inflamación local tamén que crea autoimmunidade e o virus está creando estes anticorpos que nos atacan o noso propio organismo. Isto sabemos, temos evidencias de outras enfermedades como a fatiga crónica que teñen as causas semellantes, pero fai falla máis estudos, é o que se está a analizar agora. Para topar os tratamentos, fai falta coñecer ben as causas. Que máis? Como tratarías de convencer os negacionistas sobre a existencia do virus e os antivacunas? Pois ben, a estas alturas de pandemia, xa co que levamos vivido, se non creen, pois, como comentaba tamén, van ser os primeiros en que se contaxen. É difícil porque hai moita mala información e falsas novas, e depende de quen as conte ou depende a quen lle fagamos caso, pois pode ter unha influencia na xente, sen dúbida. Non teño máis que dicir que se cree na ciencia, pois é escoitar os científicos é o que dicimos. Se non creen, pois é o risco, non? Que poden estar desprotegidos estas persoas e as súas familias. Isto é algo serio. Os alumnos do cole de Río Torto, saúdo Río Torto, pregúntame por que decidiste ser científica. Pois era unha das posibilidades, sempre me gustou, pero ben, principalmente porque pensaba sinceramente, cando era cativa na que a miña mentalidade, pensaba que era o mellor ao que te podías adicar, non? Porque podes traballar en aspectos da medicina, pero tamén da ciencia, e da bioloxía, e da natureza, e máis que nada porque pensaba que o máis importante era na vida, digamos, é a vida. E a bioloxía é máis que o estudo é da vida. Adicar a vida a estudiar a vida. Aunque se sou un pouco redundante, pois é o que... Creo que foi a primeira decisión, o primeiro pensamento que me chegou a tomar esta decisión. Seguinte pregunta, quedanme 4. Cantas persoas traballan habitualmente na equipa que elabora unha vacina? Esta pregunta me dende Begonte. Pois, bueno, está incalculable. É dicir, primeiro porque, como vos comentei, temos 8 vacinas aprobadas e despois hai como 15 tamén están aprobadas para o seu uso de emerxencia en distintos países, hai distintas fases, tanto en animais, experimentación animal e despois como experimentación en fases clínicas, ensaios clínicos. Por lo tanto, miles e miles de persoas, científicos, clínicos, todo tipo de persoal que están involucrados neste momento, é enorme, non hai unhas cifras de xente que está traballando nas vacinas na actualidade e no pasado. Que tipos de máscaras existen? Cales son as mellores? Tamén me preguntan de Begonte, existen moitos tipos de máscaras, como ben sabedes, levades xa 20 meses escoitando sobre as máscaras, cal é mellor, cal non.
Sin dúbida, as mellores eu diría que son as FP2, FFP2, ou aquí se chaman as NK95 ou as N95, porque filtran, teñen mellor a capa de filtrado, pero ben, para decirvos, as mellores son as que teñen filtro de filtros destas capiñas que filtran o virus, pero as mellores son as que se fixan ben. É dicir, aunque levedes un FP2, pero que teñen escapes, escapa o aire que respirades por todas partes, ten espazos ao redor da vosa boca, é como unha pantalla que non serve para moito, pois non é boa, non é mellor case unha de tela que se fixe ben, se axuste ben a cara, que estas FP2 que non se levan ben. Entonces, non é só o tipo de máscara, hai que sabela axustar ben. E outra pregunta que teño aquí é, dende o ciclo de laboratorio do Instituto de Campo de San Alberto de Noia, pregúntame, están en investigación outras liñas para o caso que persoas que non sexan, non xeran anticorpos coas vacinas existentes. Esta é moi boa pregunta. É dicir, sabedes que hai persoas vulnerables ou persoas que teñen enfermedades autoimunes que se vacinan e non producen anticorpos. E non se sabe moi ben as causas, non? Teñen esta debilidade no sistema imune. E ben, contra esta indefensión, porque non teñen esta capa de protección que son as vacinas. As vacinas, como as máscaras, como a ventilación, é unha medida máis para protexerse da COVID. Entón, estas persoas que se vacinan e non teñen un tipo de resposta, non xeneran anticorpos, nin inmunidade celular, nin inmunidade de ningún tipo, non, nin humoral. O que se está a facer en algúns sitios para protexeros é administrarles anticorpos monoclonais. Simplemente, non, antes de, sen estar contagiados, obviamente, non? Entón, é como unha capa de reforzo. E coñezo, bueno, hai lugares que o fan, hospitais que o fan, non? Estes pacientes, por exemplo, que están a combater cancro ou que teñen un sistema imune moi débil para prever que ocorra unha fatalidade se se contagian da COVID, pois estáselles a administrar estes anticorpos monoclonais. E ben, e tamén hai que pensar, non, que a combinación das dúas doses da vacina, se son de distintas marcas, digamos, pois xenera mellor inmunidade. Entonces, para estes pacientes hai que mirar tamén que se vacina se dá, non? Sabemos hoxendía probablemente que a vacina que xenera maior inmunidade é a de Moderna. Xa se viu, xa temos os datos. Non sabíamos fai un ano e medio, fai 20 meses, pero agora sí, non? Entón, por exemplo, recoméndase que os pacientes con cancro, pois que se lles dé administra a vacina de Moderna, por exemplo, non? E detalles polo estilo. Que máis temos? Teño outra pregunta aquí. Cando crees que acaba o COVID? Pois é unha pregunta complicada, non? Depende, non creo que acabe nunca. É dicir, o COVID vai vivir aquí con nós vai ser endémico e o que vamos a aprender é a dominálo. É dicir, a ter moi bons tratamentos para que non mate a xente e a ter vacinas e saberlas administrar cada ano, cada dos anos ou cando aprendamos do sistema imune dabondo para establecer isto, os períodos de vacinación, a mellor é cada 5 anos, non se sabe, non? Por exemplo, sabéis que algunhas vacinas teñen esta dose de reforzo, pois, cada 5 anos, cada 10 anos. Entón, o mellor que a COVID pasa o mesmo. E ben, hai que saber xestionar desta maneira. Non? É difícil que un virus tan transmisible desaparezca de repente. En menos de 2 anos. Isto non vai pasar. Porque hai rexións do mundo, países que todavía teñen isto. Ainda teñen a vacinación moi... o porcentaxe de xente vacinada moi baixo. Que máis? Por que en España comeza a haber outra vez gromos, a pesar de estar unha grande parte da poboación vacinada? En outros países de Europa empezan a estar agora mal. Esta tamén moi boa e interesante pregunta, non sei se saberei respostar, porque sabéis que todas estas novas saen, hai que estar ao tanto das novas de España, de Galicia, día a día, non? Entón, os números cambian día a día. E como podría respostar a isto? Que, por exemplo, o porcentaxe en Alemanha ou en Inglaterra de vacinados é moito menor que en España, non? Entón,
España estaba como nunha illa, isolados da Europa e con uns porcentaxes moi baixos, a pesar de liberarse todas as medidas, prácticamente, non? Estamos ao período de alerta, de restriccións, desapareceu, fai poucas semanas e ben, a pesar de todo isto, non había contagios. Pode haber estes grumos poden dar explicación por varios motivos. Primeiro, porque ainda mellor hai xente que non está vacinada, incluídos os cativos, e aunque os cativos sabedes que non teñen síntomas, a maioría deles pero transmiten, polo tanto poden estar, pode haber transmisión e poden detectar casos en cativos asintomáticos e non se controla, non, digamos, desa maneira. Pero tamén pode acontecer o que aconteceu aquí, por exemplo, nos Estados Unidos, que empezamos a vacinarnos uns meses antes, pois o que está a acontecer é que a xente que levábamos uns meses vacinada, pois que nos empezáramos a contaxar outra vez, a infectar de novo. E, obviamente, non é grave, é a COVID leve, pero hai contaxio e tamén hai transmisión. E isto que significa? Que a partir dos 6 meses da segunda dose, pois a inmunidade empeza a baixar, non? E empezamos a ter menos anticorpos. De un 95% de efectividade das vacinas, pasa un 40% ou 20%. E o que significa isto? Que por exemplo, eu xa me puxen a terceira dose, porque a miña segunda dose foi no mes de xaneiro. Entón, fai un mes e pico, xa me puxen a terceira dose de reforzo para restaurar a miña inmunidade ao 90%. E o mellor está a acontecer isto agora mesmo, non? En España, non? A xente que se vacinou fai máis de 6 meses, pois está perdendo a efectividade das vacinas e está en risco de contagiarse outra vez e aparecer novos casos desa maneira, non? Entón, é outra posibilidade moi esperada, como aconteceu en Israel e como está acontecendo nos Estados Unidos e en outros países que se empezaron a vacinar antes que en Europa, non? E ben, polo tanto, e repito, probablemente cheguemos a considerar a pauta completa da vacinación coa terceira dose é expandida a toda a xente, a toda a poboación adulta ou adolescentes, non? Nos vindeiros meses. Se seguimos os datos, non? Se seguimos, isto non é nada nin político, nin social, nin por países, isto non vai por países, isto vai por ciencia, por datos de saúde epidemiológicos e de científicos, non? De efectividade das vacinas que funciona así, o sistema inmune funciona así, probablemente pode que sexa esa a causa. E que máis? Creo que non sei se hai máis preguntas. A ver, miro aquí o chat. Non? Sí, a última que me preguntan dentro do Carballiño é se haberá unha onda forte despois do Nadal. Probablemente alguna se espera, non, que en países en Europa, por exemplo, non, que están a repuntar outra vez os casos, son mellor. Sí, pero non vai ser nin semellante a onda que houve o Nadal pasado, non, que houve moitísimos casos despois para no mes de xaneiro. Por tanto, ben, un pouco de risco nese sentido. E creo que nada máis, non sei se hai máis preguntas. Ou se non, xa rematamos. Penso que, Sonia, moitas gracias, aínda que siguen subindo algunha pregunta, dixemos aos centros que este sería o tempo en que remataríamos e agradecemos moitísimo a túa videoconferencia. Como sempre, é un placer. Levaba un cacho falando sola, non? No, como sempre é un placer. Non vos escoito. Inés, véxete, pero non te escoito. Creo que levo un cacho xa falando sola, pero... Dime que non me escoita. Non será. Hola. Ahora? Ahora sí. Ah, moi ben. Sí, sí, sí. Nada, decíache que bueno, que foi un placer escoitarte, como sempre, e que as preguntas siguen xurdindo, pero bueno, para outra ocasión, porque eso quere decir que despertaches moito interese nos rapaces. Sí, non, que... sei, non sei exactamente cando parei de escoitarse. Ah, sí, ahora seguimos falando, ¿no? Sí, sí. Ah, vale, perdón. Sí. No sé nada. Si me dices una pregunta o no, pero... A ver, como sempre, xurdirán preguntas, pero bueno,
como na intervención pasada, pois cando foron preguntas así que me que decían que che fixera chegar, tú te merindaches como sempre a respondelas, o sea que non pasa nada se si a alguén lle queda unha pregunta interesante por facerche chegar. Só decirche que foi un prazer como sempre, que como sempre é un gusto aprender de ti e que estamos satisfeitísimos de poderte mostrar como referente aos nosos rapaces e rapazas. Un millón de gracias polo teu esforzo, por baixarte o noso nivel e por esa espléndida presentación que nos puxeches. Apertas. Graciñas a ti, Inés, de baixarme o vosso nivel para nada, é dicir, puxeme o vosso nivel, intentei poñerme o vosso nivel, é increíble, bueno, é a acollida que teño sempre por parte de todos e as preguntas, e non só iso, non? Despois que desta charla sempre me van chegar un montón de mensaxes de agradecemento e, bueno, agradecida son eu pola oportunidade que me dades de falar con vos e transmitirvos os poucos coñecementos que teño sobre isto, pero máis que nada, como comentaba, non? Sobre todo falar do noso traballo no laboratorio. Sí, sí. Un prazer sempre, cando que irades a... Aquí estou, que me manden correos se queren ou conecten coa páxina web se queren ver todas as referencias dos datos que mostrei. Encantadísima, cando que irades, aquí Muy estou. Muy bien, mil grazas. Unha aperta. A ti, Inés. Hasta logo. Adiós. Chao.